Corría o ano 1926, cando o crego de Santalla de Bóveda de Mera, en Lugo, descubría un templo que permanecera soterrado durante séculos baixo a igrexa parroquial. Dende entón, os arqueólogos non puideron aínda darlle unha explicación segura á súa orixe ou á súa finalidade. Só se admite que se trata dun templo pagán erixido na época tardorromana. E, por se fose pouco, non ten parangón en todo o territorio ocupado por Roma. Estamos falando de que probablemente nos seus orixes sea un templo pagano que a partir do século IV se convertiu xa nun edificio, probablemente de culto ás augas, isto está sin determinar, pero pola arquitectura do monumento que se escavou, buscando o nivel freático da auga e que busca ese aproveitamento da auga, non sabemos exactamente con que fin. Temos moitísima bibliografía, as opinións son moi diversas según os autores, tampouco temos de momento probas máis que aquelas datacións que se puideron facer, pero que tampouco ofrecen unhas datas exactamente concretas, entón pois temos que facer unha tarefa de estudio moi laboriosa e nunca chegas a determinar exactamente nin o fin, nin as datas exactas de construción ou de cada unha das fases. Su grado de ser tan enigmático todavía no nos da idea de exactamente dónde están los orígenes. Sabemos, como ha dicho mi compañera, que se trata de unos inicios paganos asociados al agua, luego pasa a ser una basílica de 3 cuerpos de origen cristiano que estaba orientada al revés, es decir, el altar estaba posicionado hacia el oeste, cuando todo el mundo sabe que los altares originales estaban hacia el este, y de ahí se produjo una segunda evolución con un cuerpo alto en el cual se situaba el altar situado al este y esta parte de abajo quedaba como cripta. La hipótesis que manejamos más sensata, puesto que hemos descubierto canalizaciones de aguas con unas ciertas orientaciones, estoy hablando de canalizaciones hechas por el ser humano, estructuras de degumbes, estructuras rectangulares e incluso el atisbo de un pavimento, nos daría la idea de que estamos en una domus. Unha residencia dun nobre galaico romano de hai uns 1700 anos, coñecida como Pars Urbana, semellase a orixe deste templo. Así o sinalan os arquitectos que mellor coñecen o monumento e que redactaron un plan director para mellorar a súa conservación. Agora, este plan mantén restringido o acceso co fin de conseguir as mellores condicións para que as pinturas non se estraguen debido á humidade. Durante 2 anos estivemos facendo un plan director sobre o monumento, estudiando toda a súa historia, as intervencións que se fixeron nel, a súa evolución constructiva, tamén realizando algunhas probas empíricas, para estudiar os seus materiais, as súas condicións. Que pasa? Que necesitábamos facer unhas obras complementarias para estar seguros de que os estudios que habíamos levado a cabo nos levaron a conclusións correctas para saber que traballos debemos seguir facendo de cara ao futuro para a conservación do mantemento. Entón, eso é o que agora mesmo estamos a facer, digamos que poñendo en proba, en práctica, aquelas cousas que teóricamente pensamos que son positivas para o monumento. Cando xa só faltan meses para celebrar os 100 anos da súa descoberta, agárdase que o templo de Santalla de Bóveda poida acoller de novo visitantes co gallo do seu centenario. Iso sí, mantido nas mellores condicións para que as xeracións futuras teñan a oportunidade de admirar as numerosas aves que o decoran, como faisáns, galos ou perdices, ou un dos arcos de ferradura máis antigos de Europa.